Imaxina que saes colocar uns esteos para a viña e acaba sendo unha das persoas máis ricas de Europa. Pasou en Caldas de Reis e atención porque o que atoparon non foi normal. Un dos maiores tesouros de ouro da Europa prehistórica está en Galicia. Apareceu de casualidade a 20 centímetros baixo terra, un 20 de decembro de 1940, case 4.000 anos despois de ser soterrado. Estamos en Caldas de Reis, nunha finca chamada As Ilgadas. Uns homes sachan a terra e de súpeto, ouro. Moito ouro, demasiado ouro. 41 pezas, máis de 20 quilates, aros enormes, lingotes en forma de círculo, cuncas, xerras, láminas decoradas e un peite de ouro da idade do bronce. Os expertos creen que non se agochou para ser admirado, senón para ser refundido, transformado cando xa non servira. É dicir, hai case 4.000 anos xa había elites, había comercio e un poder organizado no territorio da actual Galicia. Pero pronto empezou o lío, porque os descubridores, en vez de avisar, calaron e empezaron a vender as pezas aos poucos, durante meses. Cando chegou a Garda Civil, faltaba bastante ouro. Calcúlase que o conxunto orixinal podía chegar aos 25 kilos. Hoxe quedan alrededor de 15. Podes velo no Museo de Pontevedra. Se queres máis historias con acento galego, de cando Galicia aínda non era Galicia e de cando Galicia xa o era, continúa pendente deste perfil.